A Pobra xa ten orzamento para este 2025 ao ser aprobado de forma inicial en pleno. Alcanza os 10,8 millóns de euros, unha cantidade histórica coa que se impulsarán os servizos sociais e a mellora do municipio. Esta mañá o Salón de Plenos da Pobra acolleu unha sesión extraordinaria na que se tratou un só punto, a aprobación inicial do orzamento municipal para o presente exercicio. O concelleiro de Facenda, Eloi Sobrido, afondou no documento e apuntou que ascende a 10,86 millóns de euros divididos en diferentes partidas. Ingresos, os impostos directos supoñen o 24,13%, os indirectos o 1,84%, as tasas e precios públicos o 13,03%, os ingresos patrimoniais, que son as concesións polas que cobra o Concello, son o 0,74%, as transferencias de capital o 10,66%, os activos financeiros son o 0,05% e os pasivos financeiros o 312.731,46. Hai un incremento nos gastos, a partida que máis crece é a de investimentos reais. Que pasa de representar o 6% no presuposto do ano pasado ao 13,54%, o gasto de personal é o 45,43%, os gastos en bens e servicios, é dicir, os servicios que se prestan o 34,05%, os gastos financeiros o 0,83%, as transferencias corrientes, que estas son as subvencións que se dan a entidades, o 3,12%, as transferencias de capital o 0,58%, os activos financeiros o 0,05% e os pasivos o 2,45%. É dicir, é un presuposto nivelado, é un presuposto no que, como decimos, aumentan certos gastos en bens correntes, sobre todo aqueles que teñen que ver cos mantementos e limpieza. Na súa quenda de intervención, a concelleira socialista Patricia Lojo afirmou que se trata dun día importante para a Pobra ao aprobar os orzamentos. Agradeceu o traballo de Sobrido na elaboración do documento e afondou no que se poderá realizar grazas a él. Nos van a permitir a seguir levando a cabo as actividades que viñamos levando, coidar un pouco que todo o que estaba funcionando siga nesa línea, e tamén de todos estes meses que levamos atendendo a veciños e a veciñas, intentar darlle solución a todos os problemas que nos viñeron aquí a manifestar, en reunións que tivemos o alcalde e máis eu, de camiños, de carreteras, de accesos. Con este orzamento este ano se lle vai a poder dar esas solucións. En asfaltados, veñen varias obras de saneamento, de asfaltados. A concelleira nacionalista Amparo Cerecedo afirma que se trata duns orzamentos equilibrados nos que se impulsarán os servizos sociais. Que puxemos en marcha servizos que foron pioneiros, servizos en benestar animal, servizos en conciliación e, por suposto, servizos a nivel social, porque hai que darse conta que son os orzamentos onde ten moi en conta toda a parte social que afecta directamente a cada un dos nosos veciños e veciñas. Eu nomear algún dos programas que non baixan en presuposto, como pode ser o xantar diario que levamos a veciñas e veciños do noso concello que o precisan, ou a cesta da compra mensual para aquelas familias vulnerables. Xestionamos 3 vivendas de emerxencia social, temos psicólogo nos colexios que tamén se incrementou a partida, acompañamento personalizado para persoas que o necesiten con diferentes necesidades. O orzamento que tamén destaca o concelleiro de Nos Pobra, Xosé Lois Piñeiro. Temos gastos en moitísimas áreas, comentaba tamén a concelleira do BNG, en benestar animal, temos en urbanismo, ese proxecto coa Fundación Ría. En urbanismo é a primeira vez que un orzamento contempla e vai a gastar, non é a primeira vez que contempla, pero é a primeira vez que se van a gastar os soldos de un arquitecto técnico e un auxiliar administrativo. Isto mellora moitísimo a atención á cidadanía e a rapidez co que as obras e as licencias poden ser aprobadas na Xunta de Goberno. Hai partida en turismo, hai partida en cidade, hai en conservación do patrimonio. Temos un gasto social, creo que somos un referente a nivel da comarca, porque temos un gasto social tremendo en distintos programas, como falaba tamén a Concelleira de Servicios Sociais. Sen embargo, o portavoz do PP, Manuel Durán, apunta que nestes orzamentos traense as mesmas cuestións que en anos anteriores, o que reflicte a política do goberno municipal dos últimos anos. Miren, es curioso. Para nosotros realmente es un presupuesto que es decepcionante, que incluso es irreal y tacharlo de irresponsable. Decepcionante porque no acometen ustedes ninguna de las necesidades importantes de nuestro municipio para recuperar iniciativas, ser dinámicos y volver a ser un referente en distintos
ámbitos en los que lo éramos. Irreal porque, miren, las partidas que ustedes nos traen, es que las partidas de inversiones han venido 2 y 3 veces a este pleno. Se han aprobado y no las han ejecutado, y ahora tenemos que confiar en que las van a hacer. Ojalá las hagan, ¿eh? Nosotros nos alegraremos enormemente que las hagan, pero es que creo que lo que no se puede es siempre con el mismo argumento y sobre todo irreal porque, mire, las dotaciones son necesarias que en su momento se aprobaron, pero creo que lo que es irreal es acometerlas con los presupuestos de hace ya años. A Pobra conta xa con orzamento, xa que o proxecto foi aprobado inicialmente con 7 votos a favor de Nos Pobra, BNG, PSOE e VIPS e 6 en contra do Partido Popular.